¿Vas a grabar lo que no es? 24 segundos. 28 segundos. 33 segundos. 38 segundos. 40 segundos. 48 segundos. 52 segundos. A ver, postura pancarta. 1 minuto y 2 segundos. 1 minuto y 4 segundos. Un minuto y 19 segundos. Un minuto y 27 segundos. Ahora le pones ahí después, no me para la memoria. 1 minuto y 47 segundos. 1 minuto y 48 segundos. Detener grabación. Máis social a Pontevedra, de empatía a Pontevedra que ama aos animais, a esa Pontevedra que 8 segundos. seguro que é a maioría. Eu teño a honra de estar aquí para dar este manifesto. 14 segundos. Me ocupa 16 segundos. Por un lado, a alegría de que me tenían que ver, por outro lado, a tristura de ter que seguir lendo. 23 segundos. O gallar 25 que segundos. esta sexa a miña primeira lectura e que con esta, como di Vicky, sexa 30 a segundos. Para mí sería un privilegio que este fose o último ano que temos que 35 concentrarnos segundos. en isto. 38 segundos. 40 segundos. Gracias. Paso a leer o comunicado de 52 plataforma segundos. de Pontevedra. 55 segundos. Agradecemos de novo a vosa presenza hoxe. 59 Vai segundos. ser máis de unha década de movilizacións pola abolición das touradas na nosa cidade. Un minuto e 6 segundos. Aumentaron a concienciación, o traballo e a participación nas manifestacións que desde Touradas fora de Pontevedra convocamos ano tras ano. 1 minuto y 16 A segundos. pesar da descarada 1 minuto y ocultación 19 a que en segundos. ocasións é 1 sometida minuto a y nosa 21 loita por segundos. parte de quen defenden os intereses 1 minuto dos y 25 empresarios segundos. da tortura animal, a justiza do que defendemos consegue abrirse paso e dar corpo a unha das maiores manifestacións das convocadas de maneira regular en Pontevedra. 1 minuto y Mais 37 sabemos ben que segundos. isto non é 1 minuto y 40 suficiente. segundos. O noso obxectivo non é convocar manifestacións adultas Cero segundos. sen deterse Dos ante segundos. calquera outra consideración. niño. A nosa rebelión ante o maltrato animal está a mudar as ideas e a percepción social en 10 relación ás segundos. touradas. Cada vez de menos xente a que as defende e cada vez de menos xente a que se sitúa nunha posición de indiferencia ou suposta neutralidade. Os feitos están á vista en Pontevedra. A súa feria taurina 29 vive unha época segundos. de decadencia, como os mesmos taurinos recoñecen. E a causa é clara. O negocio non rende, porque o interese decae. Decae, a pesar de que a de Pontevedra é, infelizmente, a derradeira feira taurina organizada de maneira regular que ten lugar no noso 48 país, segundos. de quintas touradas na Coruña. Nin así conseguen encher a praza de San Roque, nin así conseguen 54 rentabilizar segundos. o seu negocio. Por iso teñen que reducilas. 59 segundos. Se as touradas se tivesen que manter en exclusiva das súas propias forzas e non de drenar subsidios e recursos públicos, o seu final estaría moi perto. Por iso mesmo temos que exixir con máis forza Un ainda minuto y que 16 calquera segundos. tipo de axuda pública ás touradas sexa eliminada de inmediato. Non hai excusas. Non hai excusas,
directas, nin indirectas, nin en diferido, nin convenio, nin privilexios á hora de publicitar as touradas. Na cidade que leva a gala a mobilidade a pé, por que temos que andar a esquivar grandes paneis metálicos con publicidade taurina cando ningún outro negocio fai? As declaracións simbólicas e os apoios de palabra están moi ben, mas como dicía José Martí, a mellor forma de dicir é facer. Estamos on fire, estamos aí querendo darlo todo, sí señor, que nos escoiten ben. Estas medidas son necesarias para seguir a crear a conciencia. Coa crueldade do negocio taurino non se pode convivir, só se pode rexeitar. Igual que rexeitamos, sin dúbida, outras formas de violencia e crueldade sen sentido cometidas polo ser humano. Mas tamén sabemos que estas medidas son un paso previo que podemos e debemos dar antes de chegarmos ao final do camiño. Un final que se atopa no Parlamento galego e que non é nin máis nin menos que a abolición das touradas na Galiza. Aos partidos políticos que eliten 3 minutos y 29 segundos para que se posicionen con rotundidade en favor da abolición da tauromaquia e para que actúen en consecuencia modificando a fraudulenta lei de benestar animal actual que segue a facer 3 minutos y 43 segundos 3 minutos y 45 segundos. Xa é ben hora de que as institucións e os partidos que din representarnos asuman a realidade. A realidade é que as touradas non teñen apoio nin interesan á grande maioría do noso povo. Ao contrario, a maioría de galegas e galegos rexeitámolos, polo que a lei ten que adaptarse a esta realidade. As touradas non se poden manter artificialmente en base ao diñeiro público, nin por unha decisión política e ideolóxica, nin tampouco pola presión do lobby dos empresarios taurinos. E se o Partido Popular, responsable de que as touradas sigan sendo legais, teima en defender a barbarie, terá que ser desaloxado 4 minutos y 29 segundos para que se cumpra a vontade maioritaria. E agora vamos a pedir que sigades comigo. A tortura, nin arte nin cultura. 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 Tauromaquia, abolición. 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 5 minutos y 29 segundos. Abolición. Quiero contarvos algo, porque eu non podo marchar de aquí sin falar un pouco máis. Que me gusta o micrófono, vamos. Cando viña para aquí, eu falaba con xente a que decías, non, vou ir a Pontevedra a isto. Va, a mí eso ni me vai ni me ven. E a mí sorpréndeme, porque é xente que realmente ves que desprende un amor cara ao mundo animal, cara ao mundo natural, pero claro, os touros non nos temos na eira. Entón non sentimos esa empatía, parece ser. Tengo dixenlle, nin che ben, bueno, entendo que non o teñas perto, pero si eu che fago esta pregunta agora mismo, che pregunto, a ti parece ben que haxe este maltrato? No, para nada. 6 minutos y 23 segundos. E creo que pasa que moitas veces, como non nos temos cerca, os que somos de povos da periferia, 6 minutos y non nos 29 casamos. Por segundos. iso, quero agradecervos
que esteades hoxe aquí, porque que esteades aquí 6 e minutos y salgades 35 nos medios segundos. e que berredes alto, está despertando moitas conciencias de xente que en realidade está de acordo co que nos decimos, está en contra da tauromaquia, da tortura animal, pero non se parará a pensar niso. 6 Así minutos que y 50 moitas segundos. gracias por berrar alto, por decirlo nas redes sociales, por estar aquí. E por último, eu non podo marchar daqui sen lembrarme 7 dun minutos y titular que 13 vin segundos. esta mañá ou este mediodía, xa cando parei a comer. Non podo marchar sen lembrarme das compañeiras de Mallorca, 7 que minutos y 23 sufriron ali uns segundos. 7 cánticos minutos y 25 extraños segundos. contra as súas 7 minutos y protestas 28 segundos. antitaurinas. 7 minutos y 29 Eu quero segundos. mandarlle desde aquí o meu apoio e decirlle que non se preocupe, que o que canta cara ao sol queimase a cara. E igual que canta a música. A ese. 7 minutos y 52 segundos. 7 minutos y 55 segundos. 7 minutos y 56 segundos. Tocadas fora de Pontevedra, tocadas fora de Pontevedra, tocadas fora de Pontevedra, tocadas fora de Pontevedra, 8 minutos y 13 segundos. 8 minutos y 15 segundos. 8 minutos y 18 segundos. 8 minutos y 20 segundos. 8 minutos y 23 segundos. 8 minutos y 27 segundos. 8 minutos y 29 segundos. 8 minutos y 30 segundos. 8 minutos y 32 segundos. 8 minutos y 40 segundos. 8 minutos y 43 segundos. Tauromaquia, abolición. 8 minutos y 48 segundos. 8 minutos y 50 segundos. Tauromaquia, abolición. Tauromaquia, abolición. Tauromaquia, 9 minutos. tauromaquia, abolición. 9 minutos y 5 segundos. Maquia, abolición. Tauromaquia, abolición. Cierra la pancarta. Emisor. Enfoque desbloqueado. Imagen. Ya está, vámonos. Emisor.